Non se cumpren 120 anos todos os días. Eses señores bigotudos que fundaron a asociación en 1904, pois imos recrear de alguna maneira esa quedada e imos levar todo o sombreiro, porque parecenos que é unha maneira como de achegarnos ao que estarían pensando naquel momento e naquel tempo. Imos o mesmo día e a mesma hora e no mesmo sitio, porque aínda existe o sitio. Lembran in situ o acontecido aquel 5 de decembro de 1904, a creación da Asociación da Prensa máis antiga de Galicia. Somos das máis antiguas de España, evidentemente a primeira foi a Asociación da Prensa de Madrid. Sempre miramos cara a Madrid, pero ao final o que a todos nos interesa, a min, a ti, a nosa veciña, a noso veciño, é o que pasa pois na rúa de abaixo, no bar de abaixo, e iso que non o vai contar mellor que un xornalista. Moita xente marca 1906 como un ano importante para esta cidade, que cando nacen, por exemplo, o Deportivo ou Estella Galicia, 2 anos antes xa había a Asociación da Prensa da Coruña. Na súa sede podemos atopar un xornal de 1904 que daba conta da creación da asociación. Gústame dicir que é a casa dos xornalistas. É un local que ten moita historia detrás, non? Ten a Pinacoteca da Asociación da Prensa da Coruña, que é unha pinacoteca moi importante. É xente que tiña moitas preocupacións culturais, sociais, de feito, moita desa xente despois participaría na creación da Real Academia Galega tamén. Por iso é tan importante a pinacoteca que temos na Asociación da Prensa, porque moitos dos pintores da época tiñan moita relación con aqueles xornalistas. E, por suposto, custodian unha ampla hemeroteca. Vemos textos de colaboradores como a Valle Inclán, Picadillo ou Sofía Casanova. Registramos dende primeiros do século XX ata o ano 1983, que é o último ano que sae publicada La Hoja del Lunes, que era a publicación da Asociación da Prensa, de cada asociación da prensa. En tempos, os luns non había prensa. O único xornal autorizado a sair ese día era La Hoja del Lunes, fonte de financiamento para asociacións como a coruñesa. Somos alrededor dos 250 socios. Van desde os 90 anos ata o meu caso, pois 29 anos, e creo que é un moi bo punto de comunión precisamente para falar de xornalismo, para falar tamén da actualidade da cidade e entender como se facían as cousas. É verdade que agora mesmo todo o mundo ten un móvil no bolsillo e pode contar cousas, pero de quen te podes fiar? máis alá de que mudaran as formas de traballar e certas incadanzas da sociedade e do xornalismo, a súa esencia non mudou en ningún momento. Eu sempre penso que dirían, non, eu son a primeira muller que é a presidenta da asociación e sempre penso o que se lles gustaría o que fago ou o que non. As persoas maiores son bibliotecas e temos que tentar escoitalas, lelas, sempre que poidamos. Ao final, cando morre unha persoa, para min sempre digo que quero unha biblioteca. A súa hemeroteca está digitalizada, pero segue sendo un gusto poder tocar 120 anos.